Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos a facer unha rutina sinxela, pero que funciona. Nada de complicarse, só te necesito a ti e o teu corpo en movimento. Comezamos. Benvidos un día máis a Pulso Activo. Eu, como sempre, estou moi ben acompañado. Que tal estades? Ben, Edi. Moi ben, así me gusta. Listos para comezar unha sesión máis? Pois é certo que noto melloría, noto que estou máis enérxica, noto que chego a casa e descanso mellor. A verdade é que agora aumentoulle peso nos halteres, ten mellor coordinación, o sea, genial. Notase moito, sobre todo, no contenta que está ela ca súa propia evolución. Claro, é que as persoas somos mente, corpo, alma, e que ten que estar todo equilibrado. Se falla un dos pés, malo, pero o exercicio fai que estemos todos máis sincronizados a todos os niveis. Imos ir co pescozo suave ao lado e a outro. Movimentos curtos. Imos ir ahora arriba e abaixo. Sin hiperestender moito o pescozo hacia atrás. Momentos suaves. Eso é. Ahora imos a pasar aquí á zona dos sombreiros e cóbados. Imos aí a facer este pequeno movimento. Movimentos suaves de rotación. Eso é. Bueno, que? Como os notades? Bueno, teño que decir que me noto bastante mellor que cando empecéi. Sí? Sí? A verdade que sí. Máis Imos lixeira. ahora a mover así neste xeito. E que notaste? Notas no día a día? Nalgúna actividade concreto? Cando collo as pequechas, cando me levanto. Imos a facer ahora unha rotación. Así me gusta. E os demais? Tamén máis agilidade. Eu noto na roupa. Eu tamén, algo baixei. non consiste en baixar ou non baixar. Imos sacar a cintura, é máis ben eso de antes nos costaba máis facer algunha actividade ou tirábamos así da espalda ou de algunha cousiña e agora podemos ir notando a melloría, máis áxiles, con menos peso no corpo, cambiamos. E incluso de enerxía. Enerxía, incluso o ánimo. dormir moito mellor, o ánimo. Xuntamos as pernas. A min o único é que un poquinho a veces o que non ten pa peor é a cabeza, porque a veces teño que aguantar destes. E non é doado. Pero o resto mellor, o corpo mellor. Cambiamos. Imos cos nocellos. Cara adentro. Bueno, estamos preparados para a clase, verdad? Preparados. Con ganiñas, aí estamos, así me gusta. Boa atitude, cambiamos de pé. E vos na casa tamén acompañándonos cada día, con boa atitude. Xa me están contando por aí que esperade sempre a que chega as 11 da mañán para sintonizar Pulso Activo, eso encánteme. Ben, imos a empezar co quecemento, de acordo? E comezamos facendo unha marcha lixeira, imos alá, movimentos cada vez máis amplios, empezamos de pouco ritmo a maior ritmo. Cada unha a casa, o seu, de acordo? Eso é. Sabes o que tamén noto, Edi? Que notas? Que eu, co paso dos anos, pasei de moi calurosa a ser unha persoa bastante frioleira. E agora noto que teño como máis... Teño menos frío. Ben. Sí. A Así me circulación gusta. está máis activa. Estando en Galicia, é importante. É importante. Imos ahora a brincar, vale? Imos aí ca corda, imaginaria, movendo os pulsos. O sea que ahora notas que xa non tes tanto frío no día a día. Sí, noto que o sangue debe de circular outra vez máis, e iso fai que a temperatura corporal... Mellorando a circulación, así me gusta. Mira, Sí, pues, non se me baixe tanto. dalle gracias a Pulso Activo porque así tamén che baixa a factura da luz, non? Todos son beneficios con nós. Damos aí. Ánimo. 30 segundos, vale, de exercicio. Vale. Moi ben, e pasamos ahora a boxear, aí a golpear. Imos aí facendo unha pequena rotación, movendo a cadeira, o tronco un lado e outro, acompañamos o movimento. Aí arriba, golpeando. Temos ali atrás a un aspirante a campeón en kickboxing. De saco. Que fai moi ben de saco de boxeo. Imos un poquinho máis, 3, 2, 1,
Moi ben, ahora que xa temos o corpo quente, xa aumentamos a temperatura, xa non temos frío, ahora imos a pasar a parte principal. Eu estou encantada ca miña evolución e tamén ca dos compañeiros, porque Noemi agora notase máis áxil. Sí, ademais, eu creo que unha das cousas máis nas que máis evolucionou Noemi é que antes a ela non lle gustaba facer deporte e agora creo que, ademais, estálle collendo gusto. Ao acabar de adestrar aquí, ainda me avisa para ir a adestrar despois fora, ir correr... bueno, está a tope, non a coñezo. Hoxe imos a traballar prácticamente toda a clase a lateralidade e o que imos a facer é o seguinte. Pernas estendidas, estendo o corpo, a cabeza sempre apoiada. Podo apoiala aquí ou aquí, como estemos máis cómodos, vale? O que imos a facer é que as pernas estiradas, xuntamos os talóns, as puntas dos pés sepáranse, vale? Unha mira cara arriba e outra cara abaixo. Imos a activar un poquinho máis a zona do glúteo, desta maneira, imos a coller aire e imos a soltar arriba. E baixo tocando o talón, e solto arriba. Eso é, cada vez que subo, levo o umbigo cara adentro. 7, 8, 9 e 10. Relaxo uns segundos. Perna fodida, esa perna non subía nada, a verdad. E imos a repetir este exercicio outra vez, de acordo? Imos en 3, 2, 1... Veña, repetimos. Arriba. Apreto. Levo o umbigo cara adentro. Xunto talóns e separo puntas dos pés, traballando a zona do glúteo, traballamos cuádriceps. Cantas van? 7. 8, teño aí a estrella con a fenómena que me levas contas. 9 e 10. Relaxamos uns segundiños. Cada un fai o que pode, eu subo a perna, é certo que claro, se me comparo con Silvia que sube ata o ceo, pois é imposible equipararse, pero eu subo, penso que cada día un chisco máis. Imos a darlle un descanso a que está por arriba. Entón, vou a flexionar a perna que teño arriba e a que está abaixo estirada, vale? Entón, o que vou a facer agora é unha elevación da perna que teño aquí e subo, de acordo? Elevo e baixo. Entón, imos a facer 10 veces, collemos aire e subo. Van 2, 3, 4, traballamos aí a zona dos abductores, 5, 6, 7, 8, cada vez que elevo, embigo cara adentro e última, moi ben. A lateralidade mal. Eu sei cal é o lado dereito ou esquerdo. Entre que te pos pa un lado, entre cargas a perna, entre botas o cu pa atrás e outro pa diante, eu líome moito. Mesma posición, mesmo exercicio, collo aire, solto arriba. Eso é. Ti sabías que eu levo toda a vida facendo este exercicio? Eso. Estes dous últimos exercicios. Porque en danza fanse para traballar precisamente a forza das pernas e a flexibilidade para a Van 3. elevación das mesmas. Ou queda 3, perdón. E última. Moi ben, relaxamos. Os exercicios de elevación lateral, tanto da perna de arriba como da de abaixo, son táboas que se fan na danza, que se fan no chan para despois ter máis forza, máis flexibilidade cando tes que levantar as pernas bailando. Unha vez rematamos o exercicio, agora pasamos ao seguinte. O que imos a facer é elevación da cadeira. Imos a colocarnos en posición de táboa e o que vamos a facer é colocar o cóbado debaixo do ombreiro e imos a facer o seguinte exercicio, de acordo? Subo, cadeira, manteño e baixo. Subo e baixo. Pero, se nos costa moito así, o que vamos a facer é flexionando as pernas e cos xonllos apoiados no chan, elevo cadeira, vale, Estrella? Sí. Nos intentamos as pernas estiradas e despegando, solo mantendo os pés no chan e o cóbado e o antebrazo. Collemos aire e soltamos arriba. E controlo a baixada. 10 veces. Eso é. Controlando a baixada. Cada vez que subo, embigo cara adentro
baixo lento e subo con forza. Baixo lento e subimos, eso, con intensidade arriba. Eso é. Quédanos 3. Quédanos 2. E unha última. Moi ben. E relaxo. No, queimaba un pouquiño xa así no segundo exercicio, pero levouse ben. Como estábamos antes, fago este exercicio apoiando os xeonllos e facemos isto, de acordo, Estrella? Sí, sí, Sí. Vamos a intentar, a ver. Ímolo a intentar. Ben, entón, estamos preparados? Vale, veña, colocamos cómodo debaixo do ombreiro, cadeira arriba, man detrás da cabeza, collo aire, solto. Eso é. Moi ben. É un exercicio intenso, que non podemos, cadeira ao chan, e volvo a repetir. Quédanos 2. E última. Moi ben, e imos a quedar agora boca arriba, de acordo? Pois eu cando me puxen a facer a táboa de lado, esvaraba todo o rato. Bonito de ver non queda, pero eu esforceime un montón e eso é o que ten que contar. Imos a descansar un poquinho o que ven sendo a zona lateral, e imos a facer un pequeno exercicio de transición que ven sendo bicho morto, que vamos a facer é pegando ben as vértebras no chan, aí os brazos cara arriba, e imos a intercambiar brazo dereito, perna esquerda e viceversa. Collemos aire e comezamos co brazo dereito e... Eso, cambiando. A zona lumbar ben apoiada, activando o core, envigo cara adentro, cada vez que movo perna. Eso é. Moi ben. Estrella, mira, os pés teñen que estar á mesma altura que os xeonllos. Eso é. Formando ángulo de 90 grados. Imos cunha última. Moi ben. Agarro o xeonllo, relaxo aí uns segundiños. Penso que o máis duro de traballar todos os exercicios do mesmo lado é que despois quedaba todavía o outro lado. Imos a facer os mesmos exercicios que fixemos antes, pero do outro lado. De acordo? Veña, colocámonos. Ben, acordamos, facemos o primeiro exercicio que era elevar a perna cara arriba. Apoio a cabeza, sempre nunha posición cómoda, xuntamos talóns, puntas dos pés separados, imos a activar o glúteo, collo aire e subo. 10 veces. 2. E vos na casa acompañándonos, aquí cada mañán en Pulso Activo. Encántanos que nos sigan, verdad? Que hai Sí, cantidad de hombre. xente que está a facer exercicio con nós e que vai notando melloría, que nos escribe todos os días, dándonos as gracias. Última, e felicitándonos polo programa. Moi ben. Eu non sei se estaba facendo algo mal, ou era culpa da miña perna, ou da outra perna, pero non sei, eso non subía. E imos a repetir o mesmo exercicio, de acordo? Estamos preparados? Estamos. Veña, vamos alá. Collo aire, solto. Eu teño unha superfan, que é a miña boa. Se te iba a preguntar agora pola tua boa, Xurucho, Lestimamente. E con eso xa estou máis que Está satisfeita. cada mañán aí, activa con nós. Que maravilla, que maravilla. E última. Moi ben, relaxo. E teño que dicir que na miña casa son fans de Estrella, Hola. Dígoche de verdad, casa Estrella, de Eddie. Moi ben. Ahora, imos a facer o mesmo exercicio que fixemos antes, flexionamos a perna de arriba, perna de abaixo extendida, e collemos aire e levamos 10 veces. 2. Ánimo. 3 últimas. 2 máis. E última. Moi ben.
Relaxa uns segundos. Si, é que ao facer eses tres que foron todos seguidos, primeiro pa esquerda, logo pa dereita, cansabas máis así, sabes? Tirábache máis que se fóramos alternando dereita, esquerda. Collemos aire e soltamos arriba. Embigo cara adentro. Eso é. Estamos moi caladiños ahora, Estamos moi concentrados. Concentrados. Eso é. 8, 9, 10. Relaxamos. Claramente o que fai que pique realmente é repetir o mesmo lado ou a combinación de exercicios ca mesma perna, non? Porque eso fai que pique un pouquiño máis. Ahora o que imos a facer é, como fixemos antes, traballar en táboa, elevación da cadeira, vale? Recordamos, se non podíamos cas pernas estiradas, pernas flexionadas, elevamos cadeira. Ben, colocámonos, cóbado debaixo do ombreiro, pernas estiradas, man na cintura, estiro ben o corpo, collemos aire e imos arriba. E baixo controlando. Van 2. Van 3. 4. 5. Eso es 6. 7. 8. 9. E 10, relaxamos. Pasáronse os dous lados máis ou menos igual. É certo que, bueno, ao final, como xa sabes que se acercan os estiramentos e se está acabando, dis, veña que queda pouco. Entón, motivación extra. Moi ben, e xa para acabar, imos co último exercicio, que era en posición de táboa. Colocamos a man atrás, non tiramos da cabeza, vale? Simplemente de apoio. Collo aire e solto, flexión. 2. Ai, que me mato. 3, ánimo aí, veña, que estamos acabando, 4, 5, embigo cara adentro, 8, 9 Ai, que me caí. e 10, moi Non pasa ben. nada. Bueno, pero todo se pega. Primeiro caí eu, ahora caen todos. Claro, é que todo se pega nesta vida. Acordadevos que vos na casa podedes tirar todo o rato que querades, vale? Aguanto uns segundos. Ben, flexionamos as pernas, collemos ca man dereita, levo perna dereita cara a esquerda e miramos para a man dereita que está estirada o brazo, o longo. Espera que me lío. Que pasou, Estrella? Vas facer un nudo? Que me revirei. Facemos esa pequena torsión, a palma mirando o chan, perna de abaixo estirada, perna de arriba flexionada, collo aire e cambiamos hora de posición. Facemos o mesmo exercicio. Aí va, traballamos ben a zona dos glúteos, oblicuos, todo o core. Iso foi unha clase moi completa. É importante que, a medida que nos vamos progresando, tamén a intensidade, a duración, todo, vale? Todos os factores que temos que ir intentando sempre superaros un poquinho a pouco. Ben, agora relaxamos, que imos a facer é despaciño, ímonos a colocar de pé. Ben, imos a estirar a zona dos cuádrices. Agarro aí, sin perdo o equilibrio, agárrome a calquer moble que teña na casa, a columna, calquer cousiña, vale? Concéntrome, estiramos a zona dos cuádrices. Cambiamos de perna. Centramos a mirada nun sitio en concreto. Eso é. Relaxamos e xa para acabar, separamos as pernas, brazos arriba, vamos cara a un lado. Aguanto aí ben, estiro aí ben, que estuvemos traballando esa zona bastante. Cambiamos de lado. Veña que xa acabamos. Un día máis aquí con nós. Volvemos ao centro.
Moi ben, excelente traballo, Xentiña. Moitísimas gracias por estar un día máis con nós aquí en Pulso Activo. Lembra manter o corpo sempre en movimento, ainda que sexa un chisquiño cada día, vale? Eu son Edio, teu adestrador, moitísimas gracias por estar aí. E lembra, mantén o pulso activo. Moi ben!